de poste de funcionamento de estes servizos urxencias que non son de primaria en moitos casos. E froito probablemente da súa dispersión xeográfica e da lonxanía dos puntos de atención especializada. Falábamos tamén das condicións nas que se traballa destes puntos de atención continuada, a falta de materiais, e eu referíame que, o denunciaron moitos profesionais, a falla de vestimentas inadecuadas para traballar en exterior, auxiliar accidentes de tráfico, pero tamén as carencias de materiais en canto a algunhas cánulas ou sondas, por poñer un exemplo. As veces enfrontanse tamén a emerxencias graves, a emerxencias vitais, sen prácticamente materiais suficientes. E a Xunta, lonxe de gabarse tanto como fixeron onte na presentación de esa variación de estrategia Sergas 2014, na que eu estiven tamén, debería traballar realmente e sentarse coas sanitarias e sanitarios para ver que necesidades teñen. É obvio que, ademais, debe ser o noso sistema sanitario que asuma eses puntos de atención continuada o seu mantemento. Resulta paradoxal que non queiran asumir as súas competencias precisamente os mesmos que, por outro lado, lle recortan competencias aos concellos coa reforma de lei de bases de réxime local, que usurpa e resta soberanía ás entidades máis pequenas e, polo tanto, o pobo. Todo o servizo das privatizacións dos servizos públicos, valga a redundancia. E onte nese grande acto publicitario, porque non era outra cousa, no que se deron datos vagos en explicar o como e de onde saían eses datos, espero a verdade que a comparecencia aquí nesta Cámara sexa un pouquiño mellor, un pouco mellor calidade, nese acto publicitario o director xeral do Servizo Galego de Saúde afirmou que este goberno pusera en marcha 20 centros de saúde e que había 11 en construcción, nada máis e nada menos. Para, uns minutos despois, oír como o señor Feijóo rebaixaba a cifra a 20 abertos e 7 en construcción. Non se poñen de acordo nin entre vostedes. Eu, a verdade, que estiven aquí e tomei boa nota. Parece que non teñen nin idea do máis básico da Consellería de Sanidade. Non se poñen de acordo nin nos centros de saúde que se están a construir. A realidade é que inauguraron uns poucos que xa estaban pendientes dende fai anos, e que, casualidade, inauguraron en plena campaña das autonómicas no ano 2012. Pero a realidade é que non construíron ningún só de 63, ni tan sequera dos 15 que prometeron, que orzamentaron ano tras ano e non executaron os orzamentos. E que son a última hora, cando temos xa risco real de perder os fondos europeos, comezaron a licitar algún e a construir só agora. E anunciaros, casualidade, outra vez anunciarános en plena campaña electoral. Esa é a súa política de espectáculo, o populismo no seu estado puro, o do Partido Popular. A realidade é que o orzamento de atención primaria leva sendo recortada dende a chegada do Partido Popular. 297 millóns de euros menos dende 2009. Un 20,69% menos de recursos para atención primaria. Ese é o seu investimento na atención primaria. E esa é a herdanza que vostedes deixarán o goberno entrante. Xa poden empregar a palabrería que queiran. Este ano mesmo recortaron na reparación dos centros de saúde, onde tamén se gababa nese acto publicitario de como estaban os centros de saúde. Dicen que vamos a estar todas as galegas e galegos preto dun centro renovado ou novo construído, pero recortaron un 67,74% nas partidas adicadas a reparar e renovar os centros de saúde. Só en 2015, só en 2015. E, por tanto, despois poden preparar as infografías que queiran, pero o objetivo está bastante claro, deteriorar a sanidade pública galega e deixar morrer todo o que non de negocio e o que sí de negocio, preparalo para privatizarlo. Neste sentido, imos apoiar esta proposición non de lei.